As escolas son tamén un lugar de festa e nos en Telemiño querémolo contar. Amigas, amigos, comezamos Xornal Escolar. O Magosto é unha festa que mola e gusta moito. Nos achegámonos cas cámaras ao Colexio de Cenlle. A diversión está asegurada. Vou intentar entrevistar sen ter ganas de papar o bocadillo. Que vos parece? Credes, intentámolo. Que tal o estades a pasar como agosto no cole? Ben. As castañas onde están? Xa as ten as cociñeiras preparadas? Non sei. Non sabedes, vos fixestedes pa o gata. Que máis estivestedes facendo? Xogos. E a que xogastedes? As chapas. A mariola. Oh, mariola, dicen por aí. E que máis? Os zancos. E agora chegou o mellor momento, a paparota. Gustamos estas festas? Sí. Molan, verdade? Sí. O que tende xa a cariña moi limpa. Nun ratiño non vai estar así. No. Que truco tedes para pintar? Ben. O carbón. O carbón. E como facedes para pillar aos compañeiros e untalos? Uno lo agarra e el otro le pinta. Ai, pon equipo, aí está. Que o pasedes moi ben, eh? Ai, o bocadillo. Aproveito. Gracias. Tende cuidado por aí que hai xente, como o meu compañeiro cámara, que zampa bocadillos, eh? Que temos de menú? Bolo preñao, castañas, bizcocho con chocolate e tarta. E que xogos estivestedes facendo? Zancos, aros, mariola. Pasástelo ben, eh? Oxe, os libros están descansadiños. Non fai falta todos os días tamén ter aí deberes e tal. Molan estas festas tradicionais e o Magosto en especial, a que sí? Sí. Por que vos gusta tanto o Magosto? Porque estamos con los amigos. Pillámolo ca boca chía, eh? Por aí, que? Por que vos gusta tanto o Magosto? Porque estamos cos amigos e pasámolo genial. E as castañas, que nas trouxo? Entre todos. Sí. E preparastes ademais, veixo que son uns utensilios, hai de reciclaxe, un é para a auga. Ou no, como? Son para as castañas e despois as cáscaras las tiramos en el otro. Primeiro vans a apañar as castañas e agora vamos a papalas e a enredar. É o momento de pintarse, estades moi blanquiños todos, eh? Xa vos veixo, é que non llevedes os olliños de pillos e pillas a todos. Eu acabarei pintada tamén. Sí. Abre ese libro. E agora, tomade nota dos ingredientes que fan falta para facer un bon magosto. Receta para un bon magosto. Amigos, ganas de festa, castañas, diversión e unha paparota. Chao! Seguimos vos animando a que collades o xornal na escola. Nesta ocasión compartimos a lectura do suplemento Xornal Escolar coas nenas do Mestre Vide. Imos ver as noticias do Xornal Escolar. Os hiperativos.
Baile para os nenos del Uintra. Obradoiro de Samaín en Verín. A iniciación, o cilismo, o mestre vide. A tecnoloxía e cousa dos nenos. Os bocotubers chegan a Madrid. A profesora María José Novo, do colexio Padre Feijó Zordelle, baixou ata Madrid para participar na primeira xornada MIAC, Neuroeducación, Maestros Innovadores, Alumnos Competentes. Alí presentou o proxecto Los Booktubers de cinco iniciada en abril de 2016, que pretende incorporar as redes sociais na aula de fomentar a lectura. Xornalistas na escola. Haz tu propio xornal escolar con la ayuda de tus compañeros de clase y de tu profesor. Nos deberíamos inscribir antes do 22 de noviembre. Dirigido a alumnos de educación primaria, educación secundaria obligatoria, educación especial. Aforra dinero con esta hucha. Vas aforrando moediñas e non sabes onde guardarás. Esta é a túa manualidade. Axudámosche a facer unha hucha do máis orixinal empregando os materiais básicos que podes atopar en calquera tenda. Se é que non os tes xa na casa. Para facer esta hucha tan especial necesitarás unha botella de plástico e dous tapóns, tesoiras e cúter, cartulinas ou goma EVA, olliños decorativos. Eu un día fixen con papel de cociña, iba cortando os trozos de papeles e fixen unha serpe. Eu fixen unha casa de papel. Xogando para aprender máis palabras en lingua galega. O Colexio Manuel Sueiro participou no proxecto Verbateca, Laboratorio de Palabras, unha actividade que lle ofrece aos máis novos unha serie de xogos coa lingua galega. Clara, ti falas moito galego? Sí. Eu tamén. Soy a idade. Los alumnos de Carmelitas ya se han puesto manos a la obra para aportar su grano de arena a la campaña del mundo. Chao. Facemos unha pequena pausa, imos á publicidade e voltamos de seguida con máis aventura educativa.